No Belén de Viveiro hai pescadores, ferreiros e a súa forxa. Hai unhas 100 figuras a tamaño natural que representan múltiples oficios tradicionais e, por suposto, o neno Xesús que está no colo da súa nai. O maior encanto que pode ter é que tú eres un pastor máis, non? Participas, ao estar dentro, estás como no medio deles. Para min o verdadeiro encanto deste invento, non? Deste produto. Non faltan algúns animais vivos nun espazo que ocupa 2000 metros cadrados arredor da igrexa de Santa María. Me encanta. Muy bonito, muy bonito. Además es que como muy real y enseña cómo se vivía en aquella época, muy bonito. Está muy bien hecho, la construcción es que parece incluso que es de piedra, está muy bien hecho, muy bien logrado. Y es muy bonito, me gusta, es muy entretenido. A Asociación do Casco Vello de Viveiro, co apoio do Concello, comezou a organizar a finais do século pasado este Belén que cada Nadal recibe máis visitantes. Yo había oído de, claro, la gente viene de excursiones y demás, y entonces luego lo transmite a otros lados, porque nosotros venimos de Asturias. En cualquier caso, al margen del tamaño, pues es porque hay que mantener este tipo de tradiciones, ¿no? Que son nuestras y que están arraigadas en nuestras formas de ser, etcétera. Y entonces, pues creo que hay que mantenerlo. Y entonces, además, este pues tiene la espectacularidad del tamaño. O Belén xigante de Viveiro estará aberto de 8 da mañá a 10 da noite ata o próximo 14 de xaneiro.